na orde do día, gracias. A ratificación se procede da ausencia da sesión. Teñen a documentación e xa verían, pero hai dúas cousas, os dous puntos que son de urxencia. No último pleno, hubo a modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa do punto de atención á infancia, na que a interpretación que se fixeron por parte dos técnicos dese texto pois era que se había matriculado un alumno no pai entraba outro hermano que tiña unha bonificación do 100%. Hubo unha aclaración da Xunta nese sentido, que debeu de pasar en máis concellos, e din que non é dos que están no pai, sino se entra un neno no pai que ten un hermano en outro sistema, pode estar en secundaria, en primaria, en FP, pois teñen dereito ao 100% do mesmo xeito, non teñen por que estar no pai. Como queremos que se aplique o antes posible, por iso volvemos a traer, e por iso era urxente de traela agora. Agora os copos, temos o préstamo 19 e o préstamo 20 sin contratar. Se nos acababa o prazo de contratar o POS o día 30, o do POS 19, o día 30 de outubro. De novembro, sí, día 30 de novembro, claro, pero de ter o contratado, sí, temos que empezar a licitación. Para isto hai que facer trámites en contabilidade para xerar crédito, e tamén estamos o tempo xusto, co cual, por iso, a urxencia desta sesión. Despois, xa desarrollamos a información de cada dos préstamos provinciais, que obras abarcan e todo iso, que xa se aprobamos sempre no seu momento. Alguna obxección? Votos a favor da urxencia? Votos en... Votamos todos? Sí, aquí non me digo. Punto número 2, se a aprobación se procede da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa do punto de atención á infancia. Como antes les expliquei, está aquí a ordenanza anterior, o que ponía os técnicos dese departamento, e agora está o acordo de modificación, a proposta que ponemos agora, que cando existan ao mesmo no suposto de matriculación no pai do segundo, segunda fillo ou filla e sucesivos dunha unidade familiar, será de aplicación unha bonificación do 100%, con independencia de que o primeiro fillo ou filla estea ou non matriculado no pai, o que antes dixe. E sempre que ese primeira fillo forme parte da unidade familiar. O que se acorda é o seguinte. Primeiro, prescindir do trámite de consulta previa definido no artigo 133.1 da Lei 39/2015 do 1 de outubro de procedimento administrativo común das administracións públicas por aplicación do mesmo artigo 133.4. Ao estarmos ante unha modificación que non impón obrigas relevantes aos destinatarios e regula só aspectos parciais dunha materia. Segundo, aplicar a tramitación de urxencia ao expediente administrativo ao abeiro do artigo 33 da Lei 39/2015 do 1 de outubro de procedimento administrativo común das administracións públicas por existir razón de interese público que así o aconsellan. Terceiro, deixar sen efecto e desistir da modificación da ordenanza fiscal aprobada inicialmente na sesión plenaria ordinaria do 25 de nove de 2020. Cuarto, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servizo do punto de atención á infancia e quedará redactada como antes mencionei e que aparece no cadro que teñen na documentación. E que eu acabo de ler para un momentinho. Quinto, abrir un período de información pública por un prazo de 15 días hábiles cun anuncio que será publicado no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de dictos do Concello. Sexto, no caso de que non se tivese presentado ninguna reclamación ou suxerencia, entenderáse definitivamente adoptado o acordo que até este momento era provisional. Até ese momento. Sétimo, unha vez que o acordo provisional se leve definitivo, de xeito expreso ou tácito, a entrada en vigor da modificación da ordenanza terá lugar cando se publique completamente o texto da modificación no Boletín Oficial da Provincia. Algún comentario? O único comentario, isto vai se aplicar só exclusivamente aos vecinos de Lousame, non? Sí. É que nós non podemos aplicarlo máis que os vecinos. Sí, xa lle entendo. Non, temos que aplicar, que son todos de Lousame.
pero neste caso. Ahora serán antes. Sí, pero xa leva anos. Os que existen o PAI, porque este dereito é universal, o sea, é para todo Galicia, adoptado pola Consellería, pola Xunta, co cual os beneficiarios, supoñamos que houvese pouca matrícula de Lousame que tiveran que vir de outro concello. A Xunta nos vai a reingresar a bonificación, co cual tanto vai reingresar que sean de Lousame como que sean de outro sitio. Neste caso, os alumnos son todos de Lousame. Pois é a bonificada. Votos a... non sei se é comentario. Votos a favor? O segundo punto, o terceiro punto, perdón, é a aprobación se procede do proxecto extraordinario 33/2020. Vou a... simplemente non o vou a ler todo, porque só vou ler as notas e logo a proposta de acordo. Vale? As obras que iban en cada plan, está o 19 e o de 20, temos aí detalladas nos cadros, non sei se as viron. Está a pavimentación viais en Béxeres e outros, o acceso á pousada da estrada Porto Bravo Tállara, camiño de Vilacova e Vilar de Reconco e accesos en Comparada e outro. A mí o que me gustaría que me puxésemos outros, pero sei que está o acceso á Barreira desde Guiende, que está e algún pequeno neses outros que están. O detallaremos en outro momento, pero xa o coñecen vostedes porque xa veo ese proxecto aquí. Si queren que yo recorde, o miro e o próximo día yo estará. Pensei que viñan especificados, por eso non nos mirei antes, senón xa os traía agora. O día 6 de maio do 19 notifícase ao Concello de Lousame por a plataforma Subter a circular pola que se aproba a concesión do préstamo provincial pós-19 por importe de 150.039,68. O 9 do 6 de 2020 notifícase ao Concello de Lousame a concesión dunha prórroga para a adxudicación dos investimentos pendentes de adxudicar incluídos na pós-19 até o 30 do 11 de 2020. No orzamento municipal, para o actual exercicio 2020, é preciso xerar crédito con cargo ao compromiso de ingreso derivado do Plan Único de Concellos pós-19 e do pós-20 para facer fronte aos gastos que se producirán unha vez licitados os investimentos. O realidade do crédito, a modificación do crédito vai ser crédito extraordinario, non queda con cargo ao préstamo provincial 19-20. Esta modificación ascende entre os dous préstamos a 313.805,39. Non sei se se entende. Ben, o que imos acordar, propoñer para acordar, a proposta de acordo é o seguinte. Primeiro, a aprobación inicial do crédito extraordinario número 33/2020 mediante o que se dote crédito nas aplicacións orzamentarias que se sinalan no seguinte cadro, financiando tal modificación con cargo ao préstamo provincial 2019 e 2020, pos plus 19 e pos plus 20, por importe de 313.805,39 euros. Segundo, expoñer o expediente ao público previo anuncio no BOC durante 15 días hábiles, durante os que os interesados poderán examinalo e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Algún comentario? Votos a favor? Ben, pois rematamos entón o pleno extraordinario de esta sesión.